Estamos hoxe aquí para presentar o programa do Entroido 2026. É certo que con un pouco de retraso, pero dadas as circunstancias non demos chegado antes. Como podedes comprobar, o programa é prácticamente unha continuidade do que se estaba a facer estes últimos anos, pero sí que lle metemos unhas pequenas modificacións de acordo a creencia da persona, ou creencia máis que voluntad da persona que ahora mesmo ten a responsabilidade deste área e de acordo a súa está. Quizás o máis destacado, ou polo menos que creemos que está na rúa con máis insistencia, é a situación do desfile infantil. Evidentemente, o desfile infantil vai existir, non desaparece o desfile infantil como algunha xente quixo facer creer na rúa. O que sí é que se reformula. Non vamos a ter ese macro desfile que supoñía poñer en riesgo, digamos, de alguna forma, os nenos, a acumular un gran número de nenos nunha avenida como é a Avenida Celanova, sempre conflictiva polo tráfico, e entonces o que se fai é que volvemos ao modelo histórico de desfile e cada colexio desfila por separado, con distintos percorridos, distintos horarios, para que nos dé tempo a coordinar ca participación de Protección Civil e a Policía Municipal. E digamos que é a novedade tal máis destacada. Estamos ultimando o percorrido dos colegios e incluso se cerrarán hoxe por a tarde algún asunto, pero o desfile está aí, o desfile existe e temos que desmentir aqueles bulos que estaban dicindo que xa non había desfile infantil. Agora cedo a palabra ao alcalde, se quere añadir algunha cousiña. Pois bo día a todos e a todas. Básicamente, decir que este ano traballouse moito na seguridade, aquí poderá vos detallar despois Daniel as circunstancias deses motivos polos cales se decide cambiar o percorrido. Básicamente son motivos de seguridade viaria, motivos de non por en risco a integridade dos nenos e nenas, tendo presente que o ano pasado amoreáronse perto de 1.200 cativos e cativas nun treito que, francamente, non é moi ancho e que, ademais, está moi constreñido a dous límites, que son, por un lado, a rotonda e, por outro lado, o acceso a un área comercial de moita afluencia, que, ademais, así evítase precisamente trastornos que se poden causar a mobilidade do que son os veciños e veciñas e tamén do transporte público. Destacar tamén outra cuestión que considero que é de relevancia. Os premios, as bases dos premios, este ano consideramos, ademais, que debíamos facer modificacións e que, ademais, están moito máis claras que noutros momentos, noutras edicións. Creo que é un programa intenso, extenso, que contempla obradoiros tradicionais, como poden ser os obradores de comadres e compadres, as regueifas, que é unha tradición propia da nosa terra que debemos ter que seguir potenciando, como dixo aquí o compañeiro, o desfile infantil, e despois quero salientar tamén o que é o enterro a queima do Meco, que terá unha relevancia especial, acompañado do desfile fúnebre. Bueno, como podedes ver no programa, hai atraccións musicais, hai unha volta, por dicilo de algún xeito, a un entroido máis tradicional, como pode ser acompañamento de charangas, que creo que é moi importante. Por exemplo, o día 13 venres hai unha rolda musical de comezo do entroido co grupo Zoadeiras e Cuncas de Son, que ademais teñen un prestixio acreditado desde hai tempo como música tradicional. Polo tanto, máis seguridade, máis presencia de elementos tradicionais da nosa cultura propia do entroido e creo que máis claro a efectos de que as comparsas e as carrozas que participen teñan máis claro onde se deben inscribir e, polo tanto, tamén os premios. É dicir, por outro lado, tamén que hai un espazo habilitado para os colectivos que teñen algún tipo de discapacidade e que estará en torno do Mercadona. Por exemplo,
hai como unha semana chamaronme o colectivo da ONCE para garantir a presenza de 60 persoas que pertencen á súa asociación, ao seu colectivo. E, bueno, en relación á seguridade, se quere dicir, Daniel, algo máis, agradezollo. Ben, gracias, señor alcalde, señor concelleiro de Cultura. Xa creo que dixestes casi todo, pero a min tócame un poquinho tamén explicar os cambios que se producen, por que se producen este ano na programación do Entroido. A primeira, como ben dixo o compañero Morgade, é o cambio no desfile infantil. Non hai unha anulación, ni nunca houve prevista ninguna anulación. O que se propuxo foi aos colexios un percorrido alternativo que xa se celebraba hai anos. Estes últimos 2 anos, pois, percibimos unha situación de risco por parte dos responsables da seguridade deste concello e eu mismo vivino en primeira persoa porque o ano pasado dirixín o desfile infantil e máis alá de que, evidentemente, o noso traballo consiste en non poñer en risco os rapaces, sí que hai unha certa percepción de inseguridade e non queremos que isto se traduza no Entroido deste ano e por eso tomamos esta primeira decisión de modificar o percorrido dos desfiles infantís, dos desfiles escolares de Entroido. De feito, esta mesma tarde, no Consello Escolar do CEI Filomena Dato, vamos a ultimar os detalles de percorrido que quedan pendentes. Así que, por esa parte, decirlle á veciñanza que o motivo do cambio no percorrido dos desfiles é, primeiro, ante todo, por seguridade e, segundo, como motivo o alcalde tamén, por motivos de mobilidade. Estamos falando dunha hora punta na que temos pois o transporte urbano, temos un barrio eminentemente comercial no que hai transporte, no que as áreas de alimentación que temos pois generan unha cantidade de tráfico moi denso e hai que tamén pensar en que a mobilidade non pode ser perxudicada por celebracións que duran pois un largo rato na rúa pública. Eso por empezar con respecto ao desfile infantil. Despois, con respecto ao venres noite, que antiguamente pois se facía unha discoteca móvil, pois teño que decir, e así o digo, que a estadística do ano pasado nos fixo tamén recuar por motivos ideolóxicos, e así o digo, por motivos morais decidimos suspender esa celebración porque o ano pasado o Servicio de Protección Civil e a Policía Local tuveron que atender numerosos incidentes relacionados con intoxicacións etílicas e relacionados con vandalismo e pelexas, co cual non vai ser este goberno municipal o que promova este tipo de actividades, co cual cámbiase para un Entroido máis tradicional, como dixo o alcalde, de Charangas. Por último, con respecto á seguridade do gran folión de Entroido, que todos coñecemos e que ben coñecido en toda a provincia, porque gracias ás traballadores e traballadores deste concello que teño que agradecer desde aquí a colaboración voluntaria de moitos dos servicios, non só de cultura, traballan aquí, Protección Civil, Policía Local, Servicio de Obras de Medio Ambiente, todos veñen a botar unha man no Gran Folión de Entroido. O Gran Folión de Entroido vai a contar pois con servicios de extinción de incendios, servicios médicos, vai a contar con 30 voluntarios e voluntarias de Protección Civil, vai a contar con Policía Municipal de Barbadás, Policía Municipal de Ourense e efectivos da Garda Civil. Todo isto coordinado baixo un mando único, pois baixo mando deste concelleiro e deste goberno municipal. Con respecto ao remate final do Entroido, a queima do Meco, pois tamén haberá un dispositivo de seguridade, tamén haberá un desfile polas rúas da Valenzá, como ben se fixo chegar no programa, pero ben é certo que este desfile pois non causa tanto trastorno porque facemos un paso alternativo, é dicir, só é un carril o que está cortado, non como no desfile infantil que se prevé, por motivo de seguridade, cortar todos os carriles da circulación. En pouco máis que engadir, nada máis que disfruten dun Entroido seguro e dun Entroido máxico. Aclarar outra cuestión máis que parece que tamén estuvo aí na palestra xenerando dúbidas. Falase en algunhas redes sociais do feito de que se suspendera ou se suprimira a elaboración do cartel de Entroido, que aquí podes ver, creo que é un cartel bonito, original, que se suspendeu que é o concurso. Pois ben, das 3 edicións que o cartel foi elaborado a través dun concurso, pois 2 delas xenerou polémica. A primeira delas, neste caso a primeira polémica, que foi a segunda edición, pois foi un cartel que se utilizou por parte dun artista, entre comillas,
en diversas localidades de España, presentouse o mesmo cartel prácticamente en diversas localidades de España, facéndolle unha pequena modificación, o cal, evidentemente, a creatividade xa non existía. E o ano pasado volveu a ocurrir algo parecido. Houve un concurso, pero acusouse de plagio e, polo tanto, seguindo os criterios dos servizos de cultura do noso Concello, pois decidimos suspender o concurso para facelo doutro xeito. O que queremos evitar é polémicas e creo que hai moitas formas de elaborar un cartel e que creo que neste caso, ademais, é logrado. Así que, moitas gracias aos servizos de cultura, a todos os servizos do Concello, a todos os traballadores e traballadoras do noso Concello pola súa colaboración, pola súa participación e, por suposto, tamén a Policía Local, a Protección Civil, a Garda Civil, que tamén vai a ter unha presenza intensa. Hai que engadir unha cuestión máis tamén. Vai estar aberto o parking de Carrefour. O martes dentro do día 17 pola tarde, o parking de Carrefour vai estar aberto. Por lo tanto, tamén o noso agradecemento a esta área comercial por colaborar con nós. Moitas gracias. Se tendes algunha pregunta...